Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe imos a facer unha rutina para mover o corpo e activar a enerxía do día. Só necesitas uns minutiños para sentirte mellor. Comezamos. Benvidos un día máis a Pulso Activo. Moitísimas gracias por estar un día máis con nós. Que tal estades? Moi ben, ben. E vos na casa, espero que ben. Preparados para comezar? Sí. Preparados. Imos alá. Pois sí, bueno, parece ser que o boxeo non se me dá de todo mal. Bueno, o boxeo, eses 4 toques que me ensinou Anxo. E, bueno, a verdade é que me gusta. Eu penso que Noemi acabarás apuntando a boxeo e non tardará moito, porque vexo que lle gusta, incluso ela ven hacia min para preguntarme, e así, para a próxima ide traer os guantes. Cando ti vas a facer exercicio, vas cada día, vas progresando pouquiño a pouco. Como todo, tanto no exercicio como na vida, para obter o mellor resultado, sempre é mellor coller unha boa dinámica, unha boa rutina. Cando estudiábamos, non deixar os exames por última hora, deixar todos os apuntes. Si tes rutinas moi faciliñas, vanche a facilitar moito a vida. Imos ao ladiño e a outro suave, movendo o pescozo, facendo movimentos curtos. Eso é. Ahora, arriba e abaixo, suave tamén, sin hiperestender cara atrás. Imos ahora cara aos ombreiros, imos a mover aí un pouquiño. Movimento de cóbados, movimento de rotación dos ombreiros. E, bueno, hai algunha maniota por aí? Pois eu xusto. Sí, ben, teño curiosidade por saber, vamos á cintura, cal é o exercicio que menos vos gusta de todos os que fixemos? O máis intenso? Solo se pode dicir un. Só se pode dicir un. E chégalle ben. Cambiamos de lado. Bueno, xo digo sempre, pero os ombreiros e os tríceps É a zona que menos che gusta é a traballar. zona que menos me gusta. A ver, non é que non me gusta, que máis me costa, polo menos. A min tamén, os tríceps Xuntamos pernas. Os tríceps tamén, non, Estrella? Sí, os ombreiros. E Noemi e Anxo. Eu os de coordinación non os levo nada ben. Eu estirar. Eu penso que calquer día rompo por algún lado. Cambiamos. Ai, E o que máis vos gusta? a min o gato can. O gato can, Ese é bo, verdad? Para mover a espaldiña, aí imos pulsos e nocellos. Unha E vos flexión. na vosa casa, que escribideme aí en Instagram cal é o exercicio que máis vos costa. Cara adentro. A ti as flexións, A flexión é a que máis me gusta, sí. Non, A a que máis mí che gusta? ese non me Eu apasiona. tamén, a min as flexións, os Non ves que exercicios de peito son os que máis me gustan. Cambiamos de man. A min abdominais e bíceps sí que me cunden. Cúndenche, A sí. min abdominais Hacia dentro. gustame facer traballo do core. E senón, o estirar, claro. Core e lumbar, sí. Moi ben. Ora, imos a facer 2 exercicios de quecemento de 45 segundiños, vale? O que imos a facer é pegar aí brincos, imos a abrir, jumping jacks, imos activando o corpo, porque hoxe temos unha clase moi chula, vale? Temos unha clase diferente que explicarei dentro dun minutiño. Medo Tedes me ganas de dá. saber en que consiste? Sí. Medo, dame medo. Dache medo? Sí. Nada, aquí non hai medo, muller. Imos aí cada vez un pouquiño máis de intensidade. Este tampouco me gusta nada. Esta tampouco che gusta, non? Todo o que sexa moverse. Hostia. Últimos segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Moi ben. E ora, para seguir activando o corpo, tocamos no cello e subo. Toco, subo, levando o cu hacia atrás, vale? Tocamos e subimos. Eso é. Pois hoxe a clase vai de alturas. Non digo máis. Non será de escalar. No, de escalar tampouco. Bueno, escalar algo vai haber. Mira que algo de vértigo che teño, Quen ten vértigo, Estrella? Non eu, un Eu? poquinho. Ti nada. Ti nada. Ti va. De min pasas. Nada. Algo de vértixe. Si, unha pouquiño teño. Vamos, últimos segundiños. É pouca altura, xa o de saber agora. Bueno. 5, 4, 3, 2, 1. Moi ben. Ahora,
Collemos aire tranquilamente, explico vos a clase. Para esta clase o que imos a necesitar é unha esteira e unha banqueta, vale? Ou algo, un altillo, porque imos a traballar nunha pequena altura. Así que, colla, que comezamos. Estuvemos falando deso na clase e a min estirar é o que menos me gusta porque teño cero elasticidade e cóstame moitísimo. A verdade é que tamén, ben, a verdade é que nunca estiraba cando acababa de adestrar. Estuve empezando a facelo ahora, entonces así sou como un pau. Se ti queres ir progresar indo solamente un día e facelo de forma moi intensa, de forma ao bruto, basta acabar facendo dano. Entón, o meu consello é que fagamos hábitos diarios, facer sempre unha rutina de deporte e non deixalo. Comezamos co primeiro exercicio, que simplemente é subir a banqueta, de acordo? Imos a subir perna dereita, acompaño con perna esquerda, baixo, e imos aí sempre 10 veces, vale? O que fago é subo e baixo, vale? Imos a facelo 10 veces. Collemos arriba, dereita, esquerda e baixamos. E volvo, dereita, esquerda. Eso é. Moi sinxelo, vale? Eso é. 5. Eso é, todos a mesma vez. Qué bonito. 9. E 10. E ahora cambiamos. Perna esquerda. Imos alá. Eso é. Ese ritmo. Vos na vosa casa, se queredes máis ritmo, vale? E última. Moi ben. Eu penso que ben, eu non me vin, pero penso que me foron salindo non ben, co ritmo dos máis, Ora, ímolo a complicar un chisquiño máis, o que imos a facer é, vamos a subir ca perna esquerda e arriba levo xeonllo dereito cara arriba, vale? E baixamos. Facemos 10 veces e 10 veces cambiamos. Subo perna esquerda, xeonllo dereito arriba, vale? Comezamos, vamos alá. E baixo, e volvo. Eso é. Eso. 5. 6. 7. 8. Levando ben a perna arriba. 9. E 10. Cambiamos de perna ahora. Vamos alá. Ui, Esa coordinación. cuidado. Va 4. Ven arriba. Eso é. A estar o veciño de abaixo ben contento con nós, verdad? Vale. Ai, pois non me di ni conta de que no step estaba a facer un movimento a maiores. Creo que aí sí que a memoria do corpo foi a que traballou e de habelo aprendido no seu momento a facelo así, pois saíume por inercia. Isto ímolo a facer 2 veces. Entón, perna esquerda e subimos ca dereita. Veña, vamos alá. Eso é. Elevamos cada vez un poquinho máis o xeonllo. Eso. Esa coordinación. Parecemos profesionales de todo, Última. Vale. E ahora cambiamos, vale? Ahí está Anxo que vai un pouco despistado. Vamos alá, dereita e subimos ca esquerda. Eso. Moi ben, Estrella. Veña, que non se diga. Tres máis. E última. Moi ben. Ben, o step ben, unha vez xa lle colles a coordinación de que pé tes que subir e cal tes que baixar, faise ben. Porque de repente me poseu unha gimnasta dos anos 90. E claro, dáseme ben. Imos a facer un agachamento búlgaro encima da banqueta. O que imos a facer é, colocamos a banqueta cara a un ladiño, coloco a empeña encima, e isto é unha zancada, empeña o punta do pé, vale? Con ser pequeniña, isto que teño que facer é levo xeonllo cara ao chan e subo, de acordo? Levo xeonllo cara ao chan
e subimos. Imos a facer 10 veces cunha perna e 10 ca outra. Collemos, baixamos, xonllo chan, subo. Vale. Estrella, axúdase cunha pica, cun pau da vasoira, vos na casa, para manter o equilibrio. E se nos costa moito así, facémolo fora da banqueta, vale? Eso é, miramos que o xonllo diante non sobrepasa a punta do pé. Cantas van? Moitas. 10. 9. E vamos ca última. 10. Moi ben. Cambiamos hora de pé. Mesma posición. Miramos que o xeonllo diante non sobrepasa a punta do pé e o de atrás dirixímolo ben cara ao chan, de acordo? Flexionando ben esa perna. Entón, imos alá, collo aire abaixo e solto arriba. Collo aire abaixo e soltamos arriba. Activamos glúteo. Eso é. Espalda reta. Moi ben. Arriba, apreto. Traballando de forza os cuádriceps, o glúteo. Caramba, 9. E 10. Moi ben, moi bo traballo. Claro, porque dixemos, mira o banco que riquiño, o primeiro que fixemos todos foi sentarnos, pero non era para iso, non, que hai máis posibilidades. Imos a pasar a facer o exercicio da táboa usando a banqueta, de acordo? Imos a meter os pés encima da banqueta e imos a colocar da seguinte maneira. Coloco os pés, a punta dos pés, coloco os brazos e manteño aquí en liña reta e manteño 30 segundiños de exercicio, de acordo? Veña. Veña, colocámonos, sí, colocámonos todos, acordádevos, importante, o cu non mira unha punta ao teito e a pelve non vai cara abaixo, liña reta e aguantamos. Estiramos, colocamos os pés e aí comezamos 30 segundiños de traballo. Cada vez que exhalo, levo o embigo cara dentro. Moi ben. Fixadevos en estrella, como ten colocadas as pernas, que iso implica menos intensidade, nós temos aí as empeñas, as puntas dos pés, mellor, Noemi? Punta dos pés, encima das puntas dos pés. Ánimo, veña, arriba, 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 aí, aí, aí. Aí, eso é. Últimos segundiños, aguantamos aí. Pois era máis fácil así. 3, 2, 1, ben. Imos caro chan. Pareceme que é subirlle un nivelciño aí de complicación. Pero bueno, faise porque é demanda, así que faise e punto. De novo a banqueta, imos a facer flexións. Tal cual estábamos, empregamos a banqueta. Suamos, sí, estou sudando tamén para facer flexións. Entón, collemos, nin quen dixo que iba a ser fácil, Xa decía eu, cando ves con sorpresas. Home, se dixe, é unha clase de altura. Ben, agora o que imos a facer é colocamos de novo a punta dos pés, estiramos o corpo, Profes, as tampouco me gusta. separadas máis da anchura dos ombreiros, imos a formar un ángulo de 90 grados, baixo e facemos un empuxe aí de peito inclinado. E imos aí, imos a facer 5 repeticións, vale? Bueno, eu non estou usando a Vamos banqueta. alá. Unha, dúas, tres, fixadevos en estrella como está a utilizar a banqueta, que é xusto a inversa nosa, vale? E última, vale, xonllos o chan, e imos a repetir este exercicio outra vez. Outra vez? Outra vez, sí. Quero ver como facedes. Mal. Estamos a suar do lindo, Xa te Veña. estás escaqueando. Non, despois os fago se queredes. Xa, non? xa. Ben, fixadevos en estrella. Estrella utiliza a banqueta para apoiar as mans e non os pés, de acordo? Baixa o peito, verdad? Eso é. E separa, baixamos en bloque e separamos, controlando a pelve. Sí, sí. Imos nos, colocámonos, preparados, e imos abaixo, flexión de cóbado, eso é. Flexión, controlo. Baixo en bloque, aí non deixo que a pelve vai a cara abaixo, Xa. O que poda flexionar. Moi ben, Silvia. Moi ben, Noemi, eso, co xonllos no chan. Eran 5, non? Oi, 5. Exacto, eran 5, non regalamos. Relaxamos atrás. Ánimo.
Está a ser durísimo esto, Está a ser durísima. Durísimo. Pois estou suando, eu normalmente Eu non tamén, suo. aquí estamos todos suando. Ti, Estreliña, como vas? O banquinho é moi bonito, pero no. Vale, Ai, bien. outro exercicio, vale, tamén, intensiño. Imos a colocar ahora o banco aquí nas mans, estiramos o corpo e imos a facer o que dicimos o escalador, que antes preguntaba a Estrella no quecemento. O que imos a facer é levar os xeonllos flexionados cara adiante e imos a facer 10 con cada perna, de acordo? Listo na casa? 5 non che parece ben. 5 non me parece ben hoxe. Vale. Veña, colocámonos, preparados, listos e imos alá. Van 7, 8, 9 e 10. Moi ben, relaxo atrás, deixo o banco a un lado, relaxamos atrás. Veña que estamos a acabar. Quédanos só un exercicio, vale? Al final sudamos e a verdade é que sí que parecía fácil porque temos feito outras que parecían máis difíciles e ao final eran máis fáciles e este ao revés, parecía máis fácil e ao final chegoulle ben. Moi ben, imos xa co último exercicio, vale? Vai sendo bastante intensa a clase, xa o imos notando. Nos imos a facer fondo de tríceps. Estrella vai traballar tamén os tríceps, pero Estrella o que vai facer é coller a banqueta, flexión e extensión de cóbados, vale? E nós o que imos a facer é imos a despegar o cu da banqueta, imos a colocar as mans detrás, fixadevos como teño as mans, os cóbados que non se abran, vale? Os cóbados intentamos telos o máis cerrados posible. Pernas flexionadas, levando o cu e a espalda cerca da banqueta, flexión, extensión, vale? Levo o cu cara ao chan, sin que os cóbados se abran, e arriba. Eses cóbados, Estrelliña, que apunten o teito, leva a banqueta cara atrás e estende. Eso é. Estira máis os braciños cara arriba. Eso é. Seguimos. Ide contando en alto. 6. Vale. Aí cara atrás, Estrella. Caramba, Eso xe é. non contar de me. Arriba. Eso é. Se te son sincera, Ai, a mí non se levaba me nin a axudan conta. así, sí. Dixen un E pouco chou. última. 10. Moi ben. Non Perfecto. agasallamos. Imos a pasar xa aos estiramentos, vale? Moi ben traballado na casa. Aquí xa se están protestando, vale? Por suposto. Pero é normal, xa E os da hai tele? días que costan un poquinho máis que outros, vale? Da Ben, casa. Os da casa igual, levamos ahora o cuño para atrás, deixamos a banqueta a un lado, relaxamos atrás. Vale, imos agora. Levamos xeonllo dereito cara adiante, estendendo perna atrás, abrimos peito. Bueno, entón a clase durilla para vos, non? Chegou. Dura. Chegoulle ben. Chegoulle ben hoxe. Cambiamos de perna. Na casa, acordadevos, podes tirar todo o rato que queirades. Hoxe traballamos moi ben a zona dos tríceps, a zona do abdomen, ca táboa, e a zona tamén dos glúteos e das perniñas tamén, subindo aí o step. Así que estiramos ben aí. Despaciño, ímonos a colocar de pé. E imos a estirar aí a zona dos tríceps, ben cara atrás. Imos a cambiar ahora de brazo. Aí relaxamos, aí estendemos, aí. Moi ben, separamos as perniñas un pouquiño máis, collemos aire arriba, doblamos dende a cintura, soltamos todo o aire, imos cara a un lado, aguanto aí, imos cara a outro, aguantamos aí uns segundos, volvemos cara ao centro, imos cara arriba, suave, e damos por finalizada a clase aquí unha vez máis en Pulso Activo todos os días. Estamos aquí de luns a venres cada mañán dando callo. Moitísimas gracias. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, rapaces.
Sí, señor, está desmayados, Mira, hoxe